Cando estalou o conflicto, a miña avoa Pilar tiña 14 anos. En poucos meses tivo que ver como apresaban o seu pai. Despois a súa nai sacárona da casa pola noite, pegaronlle un tiro, derona por morta, despois apresárona e encadeárona tamén. O seu irmán Anxo tamén foi apresado e o seu irmán Pepe, que estaba mobilizado en Cartaxena, desapareceu completamente durante anos. Esa muller, Dolores Blanco Montes, tivo que ver como estoupaba a súa familia, as súas fillas recollidas con familiares, seu marido preso, seu fillo asasinado, seu outro fillo desaparecido, como castigo por a súa inquedanza social, o tema de con que seguir dereitos sociais, dereitos para as mulleres, alfabetización, xornada de 8 horas. Para ela e para a súa irmá Lola, que tiñan 16 anos, foi como se de pronto toda a vida que tiñan estourara. Estamos acostumados a escoitar, no caso de Galicia, que despois do triunfo do golpe, aquí non houbo guerra, solamente houbo represión. O que houbo, eu non lle chamaría represión. Represión remite a un réxime onde hai un determinado tipo de garantía e, de alguma maneira, a represión é algo que utilizan todos os estados, democráticos ou non democráticos. Aquí o que houbo foi un tipo de violencia que buscou aniquilar a persoas e grupos sociais polas súas ideas e identidades, e ademais foi unha violencia de carácter unilateral. Pero guerra houbo na medida en que estamos nun tempo de guerra total onde tamén as retagardas eran parte do esforzo de guerra, e aquí se mobilizou a moita xente forzosamente para levala a loitar. Os grupos de resistentes que se foron na época da guerra foron incrementándose con xente que escapaba tamén de facer o servicio militar e ir a pelexar na guerra. Eu creo que é importante resaltar que a maior parte da xente que estivo nos primeiros grupos de resistente estiveron algúns hasta os anos 40 e incluso 50. Foron xente que estivo resistindo durante moito tempo, ao principio coa esperanza de que ganara a República, despois coa esperanza de que na Segunda Guerra Mundial venceran as forzas democráticas, e entón eles xa foron desaparecendo. Pero, bueno, foron desaparecendo nun proceso que foi moi longo de caídas, asasinatos, xente encarcerada, xente que tivo que marchar ao exilio, e pouco a pouco a xente que estaba resistindo pois foi desaparecendo da resistencia por iso, por pura consumición no proceso de loita. Tamén chegaban a través dos medios de comunicación ecos da guerra no sentido de que se daba conta fundamentalmente da toma de cidades, non? A toma de Málaga, a toma de Santander, e iso tiña influencia en varios aspectos. Por un lado, daba lugar a unha serie de manifestacións que se decían espontáneas, non? Había desfiles polas rúas, vitoreando, non? As tropas franquistas. Noutras ocasións tamén daba lugar e hai testemunhos diso, a que se fixeran manifestacións cerca dun lugar de detención, como foi a normal de Mestres de Pontevedra, pedindo a cabeza dos que ali estaban presos, non? Meu pai, nese momento, era porteiro no Concello e, a parte, estaba afiliado no Partido Socialista. Cando se produciu no día en Marín entre o 19 e o 20 de xullo, xa cando ademais ali había o foco do polígono Janer, a xente que tiña que ir a facer aquela primeira declaración, os que ian a buscar, pois aonde había que pasar, o primeiro filtro era ir ao polígono Janer, ali era onde eran entrevistados, e de ali pasaban xa directamente nun primeiro lugar a Escola Normal do Magisterio en Pontevedra. Ali coincidiron con moita xente de Pontevedra e de outros lugares, non? E ali casi todos foron a Normal, e de ali pois xa foi a distribución para San Simón. En el caso de Orense será Celanova, su primera etapa como prisión habilitada o provisional, los dos nombres son intercambiables. En el caso de Pontevedra, pues Figueiredo también será inicialmente prisión habilitada, San Simón
será prisión habilitada a partir del mes de septiembre del 36 y podemos seguir, pues en Lugo se van a ir habilitando espacios, lugares en los cuales retener a estos presos. Se crea toda una red de campos que tiene como centro el de Camposancos. Os que eran dali veciños de Bueu, de Cangas, pois entre eles pois tamén tiña moi boa amizade entre todos eles. E chegaron a ter así un grupiño, sobre todo con un tal Pasarín de Bueu, con os nores de Cangas, que sempre se acordaron entre eles. Esa vida do Lazareto foi algo que envolveu, penso, eu toda a súa vida. Anos despois souberon que Pepe fora de Ferrol a Cartaxena, ali acabou en Túnez, nun campo de refuxiados, un campo de concentración, e dai saltou a Francia, pero estivo anos, décadas, sen poder volver e sen saber da súa familia. Anxo foi apresado, estivo no cárcere no que agora é a Rúa da Príncipe en Vigo, e despois unha noite sacárono, levárono a unha zona de Ponteareas que se chama Xinzo, e ali o mataron dun tiro, e acabou enterrado no adro da iglesia de Areas. E ali quedou ata que fai pouco unha asociación de recuperación de memoria histórica nos axudou a desenterrar e a identificar os corpos que ali estaban enterrados no adro de Areas. E a verdade é que penso que lles fixo moito ben. Por exemplo, a Lola e a miña avoa fixolles ben saber que non foi unha imaginación, que aquilo foi real, que o seu irmán estaba aí, que ocorreu, que estivo mal o que ocorreu. E gracias a estas asociacións, estas mulleres que viviron estes sucesos tan traumáticos conseguiron unha especie de... Foi algo mellor que unha reparación. Foi como revivir iso, pero dun xeito de sen medo, poder falar libremente, poder contar no atrio que pasar. Eu recordo a miña tía Lola contando como foi, onde tiña o tiro o seu irmán, o que dixo o cura, a xente que estaba, como correu todo, como chegou ata lá. Penso que lles fixo moito ben. A min, de feito, foi unha experiencia intensa, pero moi necesaria para elas. Meu pai, despois de salvarse do paseo do Anguieiro, trasladáronno a normal a Pontevedra, ali xulgáronno e condenáronno a morte. Esa morte foi conmutada por cadena perpetua, de aí, desde Pontevedra, trasladáronno a San Simón. El chega a San Simón, non sei se por febreiro, marzo do 37, pero os primeiros anos deberon de ser terribles. Fame, piollos, tuberculose, sarna. Eu o que lembro que contaba meu pai é que eles dormían no pabellón, no chan, uns pouco menos que en riba de outros, e pola noite chegaban os guardias ou quen fora, os falanxistas, imagino, a coller a xente. Non sabía se o día seguinte podías estar vivo, porque entraban pola noite, collían a xente, levábanno e xa non volvía máis. Verdadeiramente había dous comerciantes de carne humana, que era o jefe de prisión Búa e o médico. Eses se encargaban de facer salidas pagando cartos, e ao chegar á playa os estaban esperando e se os fusilaban ali mismo.